Moi boas, María. Ola, Marina. Eh, unha novela? En concreto, un relato curto que foi galardonado pois, co premio Anxel Fole de narración curta do Concello de Lugo no 2019, ano pasado. Bueno, pois, eh, Xos Antonio Neira Cruz, que xa é moi conhecido, e sobre todo aquí en Santiago, no sé. uh -huh. pois publica este veleno de tinta impresa. E o título, este veleno de tinta impresa, é porque a protagonista, que se chama Elvira Morales, é unha rapaza que rematou os estudios de magisterio, pero que ela realmente non quere, non quere ser mestra, é o que quere ser xornalista. Entón, dai este veleno de tinta impresa. Non? E, Neira Cruz, fai nos, estamos a finais do século XIX, e é o que fai, Eh, falarnos desta Un desta difícil para... Claro, era o que xa vou Pero é difícil, pero se si te paras a pensar E logo de, de ler o libro Daste conta de que A pesar de ser un período difícil para as mulleres Xusto nesa época Houve moitas mulleres E ademais na Coruña Que, que, que abriron camiño digamos, Abriron camiño, ¿no? algúnas Porque... incluso con, con un pseudónimo De home. Isto tamén, tamén. Eh... De, de feito a historia comeza, esta Elvira Morales escribe un artigo e asinou como E. Morales. Entón publicanllo claro, pensando no saben... que é un home. Entón, ela encárgase de ir a aclarar a cuestión e a partir dai, pues, pois, eh, narraronos un pouco esa, esa historia do, dos seus principios no xornalismo, pero sobre todo o que fai, eh, o que che decía antes, hai unha chea de xente, de mulleres nesa época, é dicir, por este libro pois pasa María Barbeito, que foi, foi escritora, pero foi sobre todo... Eh, a que introduciu en en Galicia o, o método Montessori, por exemplo, eh pasa Sofía Casanova, pasa que máis, eh bueno, hai unha hai unha personaxe tamén que se chama Erminia que foi a primeira, segundo o libro, foi a primeira linotipista na voz de Galicia. Uh -huh. Bueno, digamos que foi unha época complicada pero na que moitas mulleres foron abrindo o camiño. Oficio... E moitas desas mulleres aparecen neste libro e aparecen outros personaxes como, por exemplo, Picadillo, que tamén ah, é Que tamén é moi interesante, consello, claro que, que sí. Algún máis, as, as crónicas de Picadillo eh, son paralelas porque aínda hoxe podemos utilizalas para facer de comer a comida típica eh, galega. Eh, Pareceme moi interesante, sobre todo por eso, porque nos achega a mulleres eh, que empezaron no xornalismo naquela época tan difícil, dixe che inotipistas, un oficio que xa non existe, uh -huh. pero que foi moi importante na prensa. Eh, lese rápido, e pequeniño, Eh, moi ben escrito porque Neira Cruz xa, xa o sabemos así que xa saben introduzanse no mundo do periodismo ο Φινάη, το Σουμανίσμα, ο Φινάη, το Σέκουλο, ο Δαθανόδη.